nos últimos días, Galicia foi víctima por enésima vez dun adverso meteorolóxico que creou importantes danos, importantes prexuicios a unhos ciudadanos que viron sorprendidos como o goberno galego estaba ausente. Unha ausencia que se ven producindo non só cando se producen estes adversos meteorolóxicos, senón que é unha ausencia en todo tipo de prácticas de políticas preventivas que terían que ter como obxectivo que estas cousas non sucedesen. Se me permiten a comparación, este goberno ten a Galicia ao que decidan os elementos naturales. Non facemos política preventiva de incendios durante todo o inverno e cando chega o verao arde de maneira que vai en función de claves meteorolóxicas. Non facemos políticas preventivas durante estes 2 anos, non só non as facemos, senón que se paralizan, de maneira que cando chove con intensidade volvemos a revivir episodios de inundacións, se van anegando zonas amplísimas. É moi importante reseñar que fai 2 anos que se paralizaron todas as limpiezas de cauces, que se paralizaron todas as limpiezas de laterales de carreteras, de vías locales e de vías autonómicas. O resultado é que, en canto se produce unha situación como esta, o goberno galego se limita a dar conta do adverso meteorolóxico sin poñer en marcha medidas preventivas. Sin o mapa de emerxencias de Galicia 2 anos despois, seguimos sin un sistema de coordinación que o único que se derivou foi que os alcaldes, unha vez máis, os alcaldes cos medios propios, son os que tiveron que facer fronte a situacións verdadeiramente preocupantes, en moitos casos dramáticas, e que veñen sendo xa habituales donde tanto o presidente como o goberno galego nunca está na foto dos problemas. Non están cando é o problema dos incendios, non están cando é o problema das inundacións, e parece que estes son feitos que a naturaleza vai levando por si sola e que, ao final, o que rematan é deixando solos. Vamos a traballar dende xa mesmo, dende este momento, se está traballando pedindo claramente a comparecencia do presidente da Xunta de Galicia, a comparecencia en vía parlamentaria do conselleiro de Presidencia, a comparecencia do conselleiro de Medio Ambiente e Infraestructuras e a comparecencia do conselleiro de Medio Rural, para que den conta de todo aquilo que sucedeu en estes días. Presentaremos tamén interpelacións en cada unha destas áreas para conseguir acordos que den solucións aos problemas dos homes e mulleres deste país. Presentamos hoxe mesmo unha proposición non de lei na que instamos o Consello da Xunta a que o xoves o Goberno presente unha primeira avaliación de danos e de luz verde no Consello da Xunta deste xoves a unha orden de axudas a concellos en términos institucionales e a aqueles privados para que se podan avaliar e axudarlle a resolver todos os problemas derivados destes adversos meteorolóxicos, e vamos a pedirlle expresamente tamén na proposición non de lei de a creación de oficinas de información aos ciudadanos en cada unha das comarcas afectadas para darlle conta de onde poden eles recibir calquer tipo de axuda. Este goberno tomou unha decisión, primeiro o seu presidente, pero despois o seu goberno, que é, donde haxa un problema, non salir nunca nesa foto. Se hai que falar de desemprego, este non é problema noso. Se arden os montes, é problema de outra xente. Se hai inundación non queremos saber nada e, desgraciadamente, Feijóo nunca está donde hai un problema e donde os homes e mulleres deste país teñen graves dificultades. Hombre, a primeira valoración é de escepticismo, non? Porque ETA sempre que se aproximan unhas eleccións municipais fai unha serie de propostas que por ahora nunca tuveron credibilidade, non? Entón, eu son dos que me sitúo nunha visión escéptica e que creo que, máis alá de declaracións, isto xa non se arregla con declaracións, isto se arregla con decisións claras e concretas que eu creo que, ata de agora, prácticamente moi pouca xente vai a creer en estas propostas.
Está claro que o presidente Feijóo está incumplindo a súa palabra. Primeiro era non é o momento, despois era ahora tocan os orzamentos, despois dos orzamentos porque estamos en eleccións, e ao pasar as eleccións porque tampouco interesa. Permítanme que o siga dicindo, un novo estatuto son novos dereitos, novas obligacións, pero sobre todo é unha base económica absolutamente necesaria para sacar adiante este país. Non entendo. Como é posible que un presidente de Galicia que chora diante do panteón de galegos ilustres é capaz de dicir que el non quere un novo estatuto para Galicia? Entón, eu son moi escéptico, sei que na estrategia do PP nacional non toca estatutos, máis ben están en outra tesis, non? Están máis ben na tesis de que isto das autonomías, en fin, non é moi bo, non? Que son os responsables do endeudamento, que, en fin, hai que buscar outras fórmulas. Entón, eu creo que Galicia Feijóo condenou a Galicia, que andera portavoz da oposición, a non ter unha renovación de estatuto, e o está condenando, cando é presidente, a que sigamos sin unha renovación do estatuto.